A un derbi cullerdense, no encontro disputado onte nos Loureiros, nos deixaba a dous equipos que chegaban con moita ilusión e polo menos de manter as súas posicións. O Olímpico de defender a súa posición, chegaba terceiro, agora está quinto e perde 2 postos con respecto á xornada previa, mentres que o Almeiras precisamente gaña esas 2 posicións para xa situarse segundo e únicamente por detrás do líder, os Suevos, que leva xa 2 semanas en esa privilexiada primeira posición. Falamos con xogadores do Almeiras e do Olímpico B unha vez rematado este novo derbi cullerdense. Imos agora a escoitar en primeiro lugar a un xogador, o porteiro do conxunto anfitrión, a David Montes. Sí, la verdad que muy contento por el equipo, ya van 8 partidos sin perder, 5 victorias seguidas. Cuando coges una racha tan buena, al final los partidos los ganas por inercia, y nada, hay que seguir así y prolongar la racha lo máximo posible. O que está claro es que o equipo leva unha imparable racha ascendente, non? Subindo posicións prácticamente cada semana. Sí, bueno, somos un equipo recién ascendido. La verdad que tampoco teníamos un objetivo claro, sino quedar lo más arriba posible, no pasar apuros, que tenemos equipo para ello, pero la verdad que no contábamos estar a estas alturas tan arriba. Entonces nada, esperamos seguir con la racha y con el paso de las jornadas creo que hemos visto que no somos peores que nadie y por lo tanto ahora mismo pues a soñar y a seguir compitiendo el fin de semana. Claro, porque hai que ter en conta que lógicamente o objetivo fundamental, o primeiro, é a permanencia, pero claro, imagino que o equipo non renuncia a nada. No, está claro que no nos ponemos una meta de quedar ni en playoff ni un puesto concreto, simplemente competir cada fin de semana, y creo que por equipo, por ilusión y por ganas no nos gana nadie, así que yo creo que lo que resta de temporada tamén esperan buenas cosas. Esperemos seguir con la racha. Bueno, e ainda así o partido de hoxe imagino complicado contra un rival que sempre está aí arriba loitando polos puestos de privilexio. Sí, la verdad que es un equipo muy duro, un equipo físico, un equipo además que sabe tocar bien el balón, tiene buenos jugadores, un buen portero, pero nada, en nuestro campo tenemos que hacernos fuertes, creo que lo hemos demostrado. Tienen que venir aquí a Almeiras y saber que va a ser un partido difícil, y lo estamos haciendo, así que venga quien venga aquí sabe que va a sufrir. E agora, os seguintes partidos, imagino que a intentar prolongar esta racha. Efectivamente, sí, nos queda uno antes ahora del parón, que tenemos que ir a Curtis, que seguro no será fácil, y luego el parón de Navidad y nada, afrontarlo de la mejor manera, pero seguro que va bien. Pois enhoraboa por esta nova victoria e moita sorte nos seguintes partidos. Muchísimas gracias, que vaya bien. Gracias. Pois racha imparable a do Almeiras con esas xa 5 victorias consecutivas e 8 xornadas sen perder. Pola contra, no Olímpico B leva xa 2 derrotas consecutivas a da pasada xornada fronte ao líder, os Suevos, que se consolida en esa primeira posición, e a de onte ali no campo de os Loureiros. Falábamos tamén con un xogador do filial do Olímpico de Rutis, con Raúl de la Iglesia, con Rulo. Sí, xa vimos que tiña unha racha moi boa, leva 4 partidos seguidos ganados, se non me equivoco, e vai ser un equipo que vai estar aí arriba luchando polo ascenso. Nós temos que facer o noso traballo, sabíamos onde viñamos, ao final o balón parado para eles é moi importante, e nós, pois, nun balón parado, nos meten o gol e hai que sufrir, é así. Bueno, a verdade é que o partido estivo realmente igualado e que en calquera momento o Olímpico estivo a piques, non? De poder salvar aínda que sexa un punto. Sí, fixemos o que nos mandou o entrenador durante toda a semana, traballar todos xuntos, meter o pedura as segundas xogadas. Fixo un cambio de sistema que a mí me gustou, o que fixo o noso entrenador, o non lle saiu polo resultado, pero a mí gustou o que fixo. O sea, tivo, por decir, as ganas de meter a alineación que quixo, e para min os que puxo deron a cara, e para min os que salimos desde fora tamén o fixemos bastante ben. Foi un gol a balón parado, como dixen antes, e xa está. Bueno, a verdade é que este ano se están agrupando aí arriba un montón de equipos que todos eles optan ao máximo. De feito, a pasada semana contra os Suevos que se subía, que se upaba esa primeira posición, e tamén foi un partido complicado. Sí, foi un partido moi difícil, xa sabemos que en estos partidos hai que dar o 110% porque non chega co 100. O sea, toda a liga está en 6 puntos e nós, despois do ano que vimos que sufrimos moito, a nosa idea é salvarnos e xa está. Despois, claramente, tal e como estamos agora mesmo, queremos mirar para arriba, e ademais un plus é que os equipos da zona de Villaredo tamén están arriba, é dicir, habendo 8 derbis, 4 en ida, 4 de volta, están todos arriba. E o Portado do Burgo non están tan arriba, pero corren, loitan e teñen mala sorte, como que en ti.
Suevos foi moi difícil, a verdad. Sabíamos que viñamos a 2 campos, bueno, veo os Suevos a noso campo, sabíamos que ia ser un partido difícil e acabamos perdendo pola mínima, para min inmerecidamente. E hoxe, pois, é un partido de que meten o balón parado, nós temos 3 largueiros, temos ocasións, para min hai un penalti que pode ser penalti, din que non, tamén eles se queixan dun penalti, tamén pode ser ou non, o sea que é a que hai, o sea, nós estamos loitando, estamos a tope co entrenador e estamos a morte con ele e con todos xuntos. Podemos entón afirmar que estes últimos partidos se escaparon por quizáis detalles, non? Sí, os detalles que marcan o resultado son o que fan que para estes partidos ou os gañes. Como houve moitos partidos que non merecimos gañar e gañamos, hoxe para min a semana pasada merecimos ganar, pero bueno, é que non lle podes facer nada máis. É así, hai que sufrir e a loitar. Chao, mi. Bueno, queda pouco xa para que chegue o habitual parón de Nadal. Tamén penso que no seguinte partido a ver se posible polo menos despedirse do 2025 con bo sabor de boca. Sí, ven un equipo difícil como o Brexolema, que tamén está arriba, e que aquí todos os equipos están arriba, polo menos veñan ao noso campo, e a ver se vamos chegar aos 3 puntos e ir nas cas navidades, recargar pilas e a tope, a ver se podemos loitar polo ascenso. Bueno, pues gracias como sempre por atendernos e moita sorte nos seguintes encontros. Gracias a ti. Gracias a ti.